Bueno, encontrámonos aquí na área recreativa dos Portos, na aldea de San Paio, dentro do Parque Natural do Xurés. Este monte pertenece á Serra de Lobios e Nichos. Pois aquí na comunidade de montes de Serra de Lobios e Nichos estamos intentando recuperar todos os camiños antigos, pradeiras de alta montaña. Como podedes ver nesta zona, pois unha zona de soutos antigos que ten unha particularidade que cada castiñeiro destos pertenecía a unha casa da aldea. Entonces, antigamente, como había tanta xente, cada persona limpaba, cada familia limpaba o castiñeiro que lle tocaba a eles. Entonces, agora, como casi non hai xente, pois un dos traballos que vamos facer agora mesmo con Misturando tamén, pois é recuperar toda esta zona de castiñeiros, non só para fruto, sino para todos os animales que viven na zona, e aproveitar tamén a floración do castiñeiro para abellas que temos na zona, porque habrá casi como unhas 1000 colmeas aquí na zona. A acción de Misturando é poñer en valor pois, as zonas como esta de castiñeiros, zonas que son uns recunchos máxicos de aquí do Parque Natural, é onde outra vez o aproveitamento da castaña pode dar valor económico á zona, tamén na recollida da castaña, non só para valor humano, sino tamén o valor ecolóxico que ten o castiñeiro, porque ao final é un bosque de frondosas, vai poñer freo a ver se nos entra un incendio por algunha zona aquí neste monte, ou haber unha zona de frondosas, o incendio vai ter moito máis dificultade á hora de avanzar no monte. E despois, o que é o beneficio natural para unha zona como estas para os animais, non? Porque aquí o corzo, o xabarín, son como se foran plantacións que son, diría eu, como para que non vayan ás aldeas a comer as fincas, polo menos se teñen froito no monte non van a ir ás aldeas prexudicar a xente a pouca agricultura que hai. E despois, como ben dixen antes, para as abellas, todo o que é a floración do castiñeiro para o mel é moi importante.